En menos dun mes, a situación sanitaria de Cambados cambiou totalmente. O día 10 de maio, a vila rexistraba o seu peor dato da pandemia con 94 casos activos. Hoxe son 12, dous menos que no día anterior. Unha melloría que leva o Sergas a reducir as restriccións na vila, que o venres accederá ao nivel baixo. Como digo, é unha moi boa noticia, non solamente para toda a cidadanía, senón tamén para todo o comercio cambadés e sobre todo para toda a hostelería, que agora ven incrementados os seus aforos, non solamente nas terrazas, senón tamén no interior, o que vai a producir que por fin poidan abrir tamén moitos locais de hostelería que se dedicaban a grandes comidas, banquetes, etc., que ata agora con ese reducido aforo que tiñan non o podían facer. A pesar das restriccións, dende o Concello continúan advertindo a veciñanza que respeten todas as normas sanitarias. Damos as gracias a toda a cidadanía por seguir esas recomendacións sanitarias, pero sen decirlles que non se confíen, que aínda existe moita xente en Cambados que está sen vacunar e que hai que seguir cumprindo as normas ata que a maioría da nosa poboación este vacunada. A boa situación tamén fai que o goberno local comece a pensar no verán, especialmente na festa do Albariño. A celebración adaptarase á situación sanitaria. Haberá as catas da festa que se realizarán no Parador, igual que se fixo ano pasado. Haberá o túnel de viño que se realizará igual que o ano pasado no Salón Peña, pero non haberá stands das adegas aquí no Paseo da Calzada. Este ano tampouco se celebrarán verbenas na Praza do Concello nin se instalarán atraccións, pero nestas festas si haberá concertos, aínda que nun formato reducido. Pero hai outros concertos que si se van producir, que son de nivel e de calidade, de artistas galegos e incluso artistas internacionais, pero tendo sempre en conta a limitación de aforo. Iso implica que na Praza de Fiñás non vai haber máis que 1000 persoas sentadas e con, e en algúns casos con reserva previa ata completar ese aforo e sempre con control, entradas, saídas e demais. Ao marxe do Albariño, o nivel baixo de restriccións permitirá ao Concello recuperar as actividades culturais e deportivas que tivera que adiar. A primeira delas terá lugar mañá coa inauguración do Museo Ramón Cabanillas.